Desprazáronse ata a sede do IGAPE, onde acababa de rematar a reunión. Non puideron pedir a copia do documento, porque ían dirección aos xulgados de Pontevedra, para facela efectiva no prazo exixido, antes das 3 da tarde. Marcharon para Pontevedra por xulgado porque é ali onde teñen que firmar. Aquí chegaron ao acordo, firmaron un papel no IGAPE e punto. O acordo está firmado, unha amplia maioría, parece que algún quedou fora, que lle den, punto. O que non firme, o que teña un recibo, que o de baixa. Hai que facer boicot a que non botan a man. Pero eso xa sabrá nos próximos días. A alegría entre os traballadores palpábase no ambiente e a tensión dos últimos días rematou en bauas. É para celebrar o que estuvemos facendo. Non é ningunha deshonra o que estuvemos facendo, é unha honra, é para contarlle aos fillos e aos netos que a xente de Montoto mollouse polo seu futuro. Evidentemente vai haber compañeros e compañeras que perdan o posto de traballo, pero demostrouse que peleando non nos caen os anillos, igual que pasamos moitas horas ali traballando, levantando esa empresa para que outros defraudaran. Vos hoxe demostrastes, e todos estes días, a veces sin poder contar todo o que había, pero demostrando que aparte de problemas que pudo haber un día con outro, uns con outros, ou algunha palabra que se pudo dicir mal ou mal interpretada ou maldita, pero o certo é que con a unidade que tuvemos foi o máis importante. Eu creo que tanto a nivel sindical como empresarial, Montoto vai ser o espello donde todo o mundo se vai a reflejar, e desde o punto de vista laboral tamén, é dicir, nós somos coherentes ao 100% e imos ali donde haxa que ir. É que levamos un ano e 2 meses aí peleando dentro da empresa e que xa é moito tempo, co cual hoxe é un día, digamos, glorioso para os traballadores e tamén para nós como sindicatos, tamén nos sentimos vencedores. Gracias a todos. Gracias a todos e a todas, Contenta de todo isto, porque foi moito sacrificio por parte de todos os traballadores, que isto conseguiuse gracias aos traballadores e aos sindicatos que desde o primeiro día nos apoyaron, e gracias a eles. E que isto, hoxe en día, o que conseguiu Montoto foi gracias ao sudor dos traballadores, ni máis ni menos. A nadie se lle debe máis nada.